Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión, desplazámonos ata a vila pontevedresa de Ponte Caldelas, pola que transcurre a súa subida. Cun total de 96 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, hoxe temos con nós a Manuel Senra, piloto en diversas modalidades do Campeonato Galego. Boas, Manuel, que tal? Hola, boas tardes. Bueno, os teus comezos remontanse a 1985, cun Renault 5 GT Turbo na subida ás Pontes. Como recordas aquela primeira carreira? Pois unha carreira de novatos completamente, non? A primeira carreira que facía, a miña asistencia eran obreros meus e non entendíamos nada ningún. Eu entendía un pouco de correr, de calle simplemente, e foi unha experiencia nova, e a verdad que naquela carreira pois de ganar incluso a Castrillón nalgúna manga, que era un piloto de un renombre, e logo despois a inexperiencia mecánica, eu lle apertei un pouquinho máis o tornillo do turbo, que se jodín o motor, pero jodín nuevo. E foi empezando a coller experiencias a base de golpes, claro. Vale, ao longo da túa carreira pilotastes diversas monturas, dende xa o Renault 5 mencionado, pasando polo Peugeot 309, un 306 Maxi e o seu Hyundai i20 WRC do teu fillo. De todos, cal che gusta ou cal lle tes máis cariño? Vamos a ver, e corrín con 205 tamén, antes de ser co 309 corrín con 2. Un coche do que me dou máis satisfacción de todos, un coche dificilísimo de conducir, foi o 309. E despois, agora mismo, sería o 306, non? Que é un coche que levo moitísimos anos con el, nos conocemos e nos vamos moi ben os dous, pero en canto a coche, en canto a, digamos, mirar como tempos, como coche de verdad, pois o Hyundai, non? É un coche fenomenal, é un coche ten unha frenada excelente, unha salida impresionante, ten todo, bon, é un coche dunha generación agora, unha generación de 2020, o 306 é unha generación do ano 97, por tanto hai moitísimas diferencias, é un 4x4, é motor turbo, ten moita máis potencia, é moi diferente. Ese coche, andando con el, pois se dá moito mellor. Que coche me quedaría eu? Pois que 306 que é o que teño, como jubilado. Vale, entre os anos 2001 e 2005 fostes campeón gallego de rallies de asfalto. En 2014 e 2015 o Campeonato Galego de Montaña na clase de turismos. Gustaríache volver a ganar outro campeonato? Non teño, digamos, unha ilusión así, digamos, campeonatos de montaña creo que hai máis, pero non teño especialmente ilusión por ganar un campeonato. Eu máis ou menos veño a pasalo ben, levo 4 fin de semana correndo os 4 fin de semana, e, bueno, eu veño a disfrutar e a pasalo o fin de semana para relajar un pouco do estrés do traballo da semana, non? Quero dicir que se eu gano, ben, se non gano, non me planteo eso. Vale, sempre participaches como piloto, atreverías a montar de copiloto, incluso atreverías a ir de copiloto do teu fillo, de Víctor? Non. Non con el, nin con nadie. Sí que foi moitas veces con Víctor, e con calquera en circuito. En rallies, por suposto, non valgo para nada, non me atrevería con nadie. Vale, cos anos que levas nas carreiras, como viviches todos os cambios que hubo no mundo dos rallies? Me supoño que o mundo dos rallies, non sei a que te refieres, pero en canto ao compañerismo, eu penso que antes había certa diferencia, non? Pero generalmente levábamos todos ben, era outro ambiente, non? O sea, hai un ambiente de xente moito máis interesada. Eu sigo igual que toda a vida, tamén teño 64 anos e por iso hai unha diferencia, non? Pero agora é máis interés, máis mirar cada un o seu, mirar os tempos, mirar a ver como cada un máis personal dentro. Antes era todo pois máis levadeiro, por a mi parte era mellor antes nesa parte. Vale, como fundador da escudería Senra Sport e organizador da subida de Umbría, dinos, volverá algún día esa prova? Bueno, aí hai unhas pinillas que tiña, dependen aí dun pequenos factores que hai que influyen, lógicamente, pero pode ser, eso sí que se pode pensar que
no cercanamente, digamos, a mellor antes de 2 ou 3 anos, igual podemos facer outras subidas. Vale. Agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo típico da zona que teñamos, por exemplo, un lugar a visitar, un sitio que ir comer, unha festa, algo? Pero a que te refieres? Non che entendo a pregunta. Claro, en plan, pois, por exemplo, ir, tienes a zona de Dumbría, pois quedache cerca a fervenza de Carnota, todo eso. Encanta a miña zona. Sí, a túa zona, a túa zona. Encanta a miña zona, eu, como todos sabedes, son da Costa da Morte. A Costa da Morte é unha zona moi bonita, desde, digamos, de Carballo hasta Muros, non? Pasando por Finisterre, por Mosía, por Camariñas, é unha zona espectacular. Falando, eu son de Dumbría, nativo de Dumbría, e a fervenza do Ézaro, pois, aquilo é un espectáculo. E, lógicamente, pois diría a xente que fora ali, porque é algo que me tira, aparte que teño unha gran relación ca corporación do Ayuntamiento, e me gusta estar axudando no que poida. Vale, xa para finalizar, a pregunta pola que naceu o programa: que importancia ten para ti ou crees que debería ter a saúde mental, sobre todo enfocado no mundo dos rallies? Hombre, ten moito que ver, indudablemente. Se ti non estás ben mentalmente, pois apaga e vamos, non? Eu digo pola miña edad, lógicamente xa empecé tarde con 25 anos, vou ter 65 anos que fago en enero, entonces se mentalmente eu non estuvera preparado para estar aquí e ver que podía estar aí e ver que se teño que correr algo máis sei que podo correr, e sempre estou aí máis ou menos arriba. Teño que estar ben mentalmente, senón non faría, non? Veño ca miña xente toda, paso genial, porque de momento teño unha forza mental boa. Vale, algún saúdo, algún agradecemento, algo que queres decir? Teño que agradecer moito aos meus patrocinadores, a Recambio Regueira, a Jerca, Ramón García e todos os meus patrocinadores. Sin eles eu sería imposible estar aquí. E agradecer de paso que non o dixen en ningún sitio, que eu cando empecé a correr empecé con GT Turbo, como ben te dixeste antes, no ano 85. O GT Turbo custou 1.246.000 pesetas. Eu traballar en Libia con os amigos, e os amigos meus pagaron 600 e pico mil pesetas, eu, por tanto, pusen eu os cartos. Se ao mellor non fora ese momento de que eles me deran ese diñeiro para empezar a correr, pois ao mellor non estaba no mundo da carreira. E, lógicamente, o meu copiloto, que foi Faustino, foi a todo, non? Sin el non faría rallies. E despois a miña familia, pois, a verdad que me deixan facer a miña filla, como fago eu, ela me sempre está ben, así que xa está. Vale, pois nada, moitísimas gracias, moita sorte nas carreiras. Gracias a vos e o programa que sea todo un éxito. Gracias.